Dime, que interese temos en quedar ben con esa xente? Estrategia, Lino. Todos dependemos de todos. Perfecto. Hago un pedido ahora mismo, por favor. Ahora me debes un favor. Isto beneficianos a todos, Adriana. La verdad es que me gusta saber que ese abogado tuyo va a tener la boca bien cerrada. Non crees que todo isto pode prexudicarche? Eu digo porque a túa praza tampouco... A miña praza non é propiedade, sí, xa o sei. Tranquilo, na universidade coñécenme de sobra. Sara, se estamos tendo tanta paciencia con vos, é porque pensamos que ides facer o correcto. Hola, Carmelo. Son Sara Campos. Xa tes abogado. Sí, Claudia. Volvín ver ese elemento á porta da conserveira. Non sei que estaba cheirando por ali, pero non me gustou nada. Ten algún problema comigo, señor? O problema é ti. Aquí non queremos drogas, está claro? Marcha! Cuidado, Marcha dunha vez! Que non saia daqui. Pero creo que a miña filla se está vendo con ese cabrón. Quero que me digas que facía esta camiseta no teu cuarto. Non o sei. É dese drogadito? E ti que? Vas a chantar de mí ou xa que? Claro que non. Outro trío. Foda-se, que así non hai maneira. Señores, cinto. Tedes que subir un momentiño. Espérame, home, non podemos botar outra malo. Tranquilo, Miguel. Xa terás tempo de seguir perdendo pasta. Dicide a Pincho que vos poño unha copa da nosa conta, sí? Avisamos vos agora para seguir coa partida, veña. Encantado. Dillo que me contaches a mí. Pois verás, señor Matalobos, eu montei un pequeno negocio no que teño varias rapazas traballando. Putas, Luis. Non somos picoletos. Pois iso, claro que sí. Putas. O caso é que hai un tempo que lle atopei a unha delas un anel de ouro cunha boa pedra. Preguntelle onde o sacara e díxome que yo regalara un dos seus clientes. Un colombiano que traballa para Adriana Calderón. É iso que me afecta a min. É que a rapaza deume unha información que creo que lle interesa. Resulta que, despois de cada descarga de coca, os colombianos invisten parte da pasta en mercar xoias. Todos os meses Adriana manda un fulano da súa confianza cun maletín cheo de xoias ao aeroporto. Sen a chave, ollo, que esa envían á parte. Será para evitar tentacións, digo eu. Está de camino. O fulano entregalle o maletín a un funcionario de aduanas que teñen multado. E o funcionario encárgase de meter o maletín dentro dun avión con destino a Colombia, saltando todos os controles. Ademais, camuflado entre a pasaxe dese voo, viaxa un correo dos colombianos. Cando o avión aterra en Colombia, o correo colle o maletín como se fose parte da súa equipaxe e lévalle as xoias aos xefes do cartel. Que? Que vos parece? Enseñoso. Pois atentos que agora ven o millor. O vindeiro envío de xoias sai para Colombia dentro de 2 días nun voo directo desde a Lavacolla. Sabendo isto, agora xa pode foder ben os colombianos, eh? Como di? Señor Matalobos, non disimule comigo. Temos confianza. A rapaza do meu club contoume que Adriana e vostede non se teñen moito aprecio. Pois moitas grazas pola información, Luis. Diego, convídalo arriba a tomar algo. Sí. Como? Xa está. Non sei, ten algo máis que contarnos? Non, pero... pensaba que un sopro tan valioso ben merecería unha recompensa. Ai, sí, é que tiña pensado logo. Non sei. Non me fales en medo. Poderíamos montar un negocio xuntos vostede máis eu. A fin de contas, os dous somos homes de negocios, non?
Pois cadra non é mala idea, non? Perdoe pola brusquidade, Luís. Diego, encárgaste ti dos trámites? Sí, sí. Que che pasa, cabrón? Non querías unha recompensa? Pois mira ben, porque vai ser a recompensa que vas levar. Como lle contes a alguén o que nos contaches a nos metoche unha bala na cabeza, estamos? Non direi nada, xo, non xo, Vas chevar. E ollo co que falan as túas putas de Carmelo. Mamá, por favor, deixo estar xa. Eu só dixen que non podemos abandonar a Arturo na cadea, máis nada. Ninguén o abandonou. Ímolo sacar dali o máis axiña posible. E como? Porque o teu plan de botarlle as culpas ao outro non foi moi alá. Debemos agardar a que xurda a ocasión, pero non me esquezo del prometo, cho. Hola. Ai, hola, nena. Que tal na conserveira? Iría mellor se todos arrimásemos o hombro, en vez de pasar o día de carallada no bar. Claudia. Ou se cadra iría mellor se cada quen atendese a resolver os seus putos problemas. Carmelo. Iba, meu rei, por que non vas a espertar a túa nai? Que xa logo vai estar a comida. Non quero unha discusión máis entre irmáns nesta casa. Estamos, en menos diante do meu neto. A culpa é del, mamá. Pedinlle que me librara do camelo do aparcadoiro e non fixo nada. E logo, ainda se galía ese mangante. E tanto, tiveron que ser as miñas empregadas as que se enfrontaran a él. Que vergonza. Carmelo. Mamá. Veña, mamá. Vais se que erguer. Xa é de día. De día. Son case as 3 da tarde. Pero, mamá... Iván, este fillo. Sí, son eu. Veña. Como non leva o uniforme? Non tes Mamá. clase hoxe? Por favor, estános esperando para comer. Mamá quérete moito, sabes? Sí, mamá. Eso é, como un avión así. Pedro, por favor, que ainda vas tirar o neno. Pero como vou tirar? Se le encanta. A que sí, Xoel? A que che encanta facer o avión? A que sí? Ven, Xoel, ven con mamá, que teu pai ten aínda menos sentidiño ca ti. É o meu. Diga? Hola, Sara.
Hola, que quería? Témonos que ver. Pois sinto moito, pero hoxe non vai poder ser. É urxente. Espero ter na sociedade recreativa dentro dunha hora. Vale. Sí, claro, se é urxente. De acordo, entón. Sí, entendo. Veña, ata agora. Que pasou? Algún problema? Era da universidade. Queren que vaya a facer unha sustitución a un profesor. Pero cando hoxe? Sí, teño que salir para lá media hora. E avísante así. Non é moi serio, non? Pero que queres, Pedro? Un momento, é que quen vai quedar con Xoel? Por favor. Non, Sara, eu estiven toda a mañá con el. Pola tarde teño que ir ao taller, os negocios non se atenden desde a casa. Xa sei, Pedro, pero que non temos con quen deixalo. Ah, pois buscaraslle unha cardería como prometiches. Tamén puideches buscala a ti, non? Eu? E cando? Sara, se estou todo o día cuidando da casa e do neno. Xa sei. Tes razón, pero... Non sei, últimamente estou desbordada coa miña vida, Pedro. Xo sei, pero... Por favor, a última vez, prométocho. Última. Prometido. Vale. Grazas. Ti crees na Xoel? Eu tampouco. Queres un cafeíño? Non, grazas, mamá. Teño que ir á sociedade recreativa. Non paras na casa. E logo que fas con tanta comida? Vala a tirar? Non. Isto é para os vergoñentos. Para quen? Para os vergoñentos. Os que quedaron arruinados, pero seguen mantendo as apariencias por vergoña. Vou na levar a Cáritas. E logo non poden vir buscar eles. Ai, non, tamén dou un paseo. E de paso que se vexa que os matalobos miramos pola xente daqui. Como queiras. Pois, pensas facer algo co camelo da conserveira? O me encargaré eu, tranquila, ainda que só sexa por non aturar máis a Claudia. A ti algo che anda pola cabeza? Senta. Lembra o $500,000 que nos fodeu Adriana. Creo que sei como devolverlle a xogada ben de volta. E como? Descubrimos que os colombianos envían regularmente xoias a Colombia para financiar os cárteles. E creo que nos podemos facer con deses envíos. Que che parece? Quen rouba a un ladrón? Só unha cousa, fillo. Que? Que teñas moito cuidado. Sempre o teño. Falo en serio. Non corras ningún risco. Que os colombianos non saiban que nós estamos detrás. Nunca. Podemos sair escaldados, Xa o sei, mamá, xa o sei. Sí? Que pasa, guapísima? Salva. Acertaches. Que queres? Ei, antes eras máis amable comigo, non? Vou colgar. Quería saber se segues interesada no meu negocio. Non me vaciles. Tía, que non te estou vacilando, en serio. Vai cho temo ou non? Sabes de sobra que sí. Pois mira, hoxe estou de boas. Ven polo taller e falamos, vale? É que ven ese cambio agora. Non sei. Din que tiran máis 2 tetas ca... Con permiso, meu capitán. Acaban de traer o retrato robot do asasino de Veloso. Ten un aspecto peculiar,
Envío por fax a Unidade de Cooperación Policial Internacional e que o cotexen coas bases de datos da DEA, a ver se atopan algo. Vale. Rafael, como vai a busca da camareira desaparecida? O tenente tiña moitas esperanzas de encontrala. Seguimos en rastro dela, meu capitán. Era de esperar. Perdé la única persoa que nos podía levar o asesino de Veloso. Pero como é posible? Fixemos canto puidemos, señoría. Sei no, Taboa, sei no. Bah, con tanto estrés non como máis que por calladas. Quere? Colla, fágame favor. Sí, pros fillos de Rafael. Non vou por en dúbida a súa profesionalidade. Non se me ocorrería. Pero? Pero ten que recoñecer que se cometeron erros. Sí, o abandono da vigilancia do local dos Matalobos foi un erro imperdoable, sí. E todo aquel fiasco do Canario. Botaron días perseguindo a un narco misterioso que aparece, desaparece de sardiñeira como por arte de maxia. Limitámonos a seguir unha pista que parecía fiable. Que é isto, Olaya? Unha avaliación do meu traballo. Non se poñe defensiva. O único que digo é que Marcos pode ter razón. Ese teme o inimigo dentro. Co debido respeto, señoría, non vou tolerar que ninguén poña en dúbida a miña lealdade nin a lealdade dos meus homes. Marcos só procura o ben da investigación. Pois que empece por comunicar a identidade do seu confidente, así poderemos contrastar se é de fiar ou non. Ata agora non temos motivos para duvidar da súa credibilidade. Claro. Como sempre, o capitán ten mangancha para actuar como lle pete. Segues en confiar en Marcos? O capitán Matalobos é o meu superior. Obedecín sempre as súas ordes conforme o regulamento. Iso non é o que lle preguntei. Confía vostede nel, sí ou non? Están preguntando a modo persoal. Se así o prefire. Pois a modo persoal direille que non. Non me fío del, e moito menos dos seus métodos. Gula, nena, que non chegamos. Colliche la bata, que che lavei? Hoxe non vou á conserveira. Como que non vas? Pedinlle a Claudia a tarde libre. Mira, Vanessa, conseguinche ese traballo como un favor persoal de Claudia. Non levas nin 4 días traballando e xa estás pedindo días libres. Estou no meu dereito, que pasa? Mira, como saiba que non vas traballar por estar con ese quinto. E dalle, que non teño nada con Salva, cantas veces vos lo teño que dicir? Non pensas dicirme de quen era esa camiseta que apareceu na casa? Xa cho dixen, foi unha broma de Marta. Foi ela quen a meteu no meu bolso. Xa. A broma de Marta, Queres parar? Eu non quero ter nada con camelos, vale? E logo por que non vas ao traballo se pode saberse? Vou a Coruña, matricularme nun curso. Un curso de que? Deseño gráfico, sei que ten moitas saídas. Pero, Vane... A informática sempre se me deu ben e podo compaxinalo coa conserveira. Pero se tan mal che parece, quedo na casa e punto. Cando me pareceu moi mal que estudases? Ainda que xa podías acabar algo do que empezas, por unha vez. Isto é distinto. Se todo sae ben, non hai tardar en ter un traballo que me vai dar moitos cartos. Deus te oia. Repito, a partir de agora non quero máis droga para todos os negocios limpos. Especialmente diante da conserveira, está claro? Encárgaste ti. Xa me encargo eu, Carmelo. Con susto a dondará. Deixame a mí. Saberás que rápido pilla a mensaxe. Que, falamos dos colombianos? Espera. Agora tampouco se pode falar de negocios antes de Pincho. Non. Carmelo, cagona. Cagona ben vixando a Víctor, xa o sei, pero é un tío legal. Se non lle partín as pernas foi porque ti intercediches por el, pero a partir de agora só o quero de recadeiro, estamos? Os colombianos. Avanzastes no asunto das xoias? Temos o que pediches. Perfecto. Que? Perdona, Carmelo.
A abogada está arriba. Non vos movades, volvo a ver. Hola, Sara. Que alegría verte. De que te sorprendes? Non me deixaches moita alternativa, non? E Xoel? Cando vou poder ver o meu afillado? Carmelo, non vin aquí para facer vida social. Teño un traballo na universidade e un fillo que atender. Podemos ir ao gran. Así me gusta. Os negocios son o primeiro. Que é isto? O teu encargo. Esas persoas débenme cartos. Quero que investigues todas as súas propiedades e movimentos patrimoniais por se algún me ocultaron. Doado, non é? Supoño. Necesito para mañá a primeira hora. E por que non presentas unha demanda por impago? Xa me coñeces. Prefiro non recorrer aos tribunais. Estas cousas gustan amañalas dun xeito máis amigable. Non quero saber máis. Agardo impaciente os resultados. Tomaba un café contigo, pero teño máis asuntos os que atender. Espera, Carmelo. Antes quería pedirche algo. O que queiras. De agora en adiante, que todos os nosos encontros sexan no despacho de meu pai. Son a tua abogada, non un dos teus sicarios. Se así te sentes máis cómoda, por mí non hai problema. Alguns presos teñenme respeto porque son amigo de Carmelo. Pero aínda así non é fácil. Non está sendo fácil para ninguén, papá. Onte deronlle unha mallera ao meu compañero de cela. Deixaronlle a cara feita un Cristo. E todo por un paquete de tabaco. As fotos, por favor, papá. Por que quere Carmelo que investiga estes homes? Díxoche Carmelo cando me vais sacar daqui. Non, papá, aínda non. E préstame atención. Pois non sei a que espera. Estou aquí por el. Por favor! Papá, non estás en posición de queixarte. Rexeitáchelo o trato da Suiza e escolliches poñerte nas mans dos matalobos. Iso non quita que queiras sair daqui canto antes. Pois daquela colabora coa Suiza. Esquécete xa de Carmelo e os seus matóns. Que querías que mirase? Carmelo di que todos eles lle deben cartos, pero non o creo. Descubrín que son todos funcionarios da Administración Tributaria, do Departamento de Aduanas. Por que quere Carmelo que investiga estes homes? Tes algunha idea? Debes sospitar que algún deles está na nómina de alguén. Queres dicir subornado? Un funcionario de aduanas vai moi ben neste negocio. É subornado por quen? Sacando os matalobos ocórneseme dúas opcións. Ou un das outras familias, ou os colombianos. Os colombianos? Queres dicir que están usando mulas? Non, aquí non é diso. Pero debe ser algo moi gordo. É moi perigoso. En que nos estamos metendo, papá? Tranquila, filla. Non vai pasar nada. Como vai todo pola casa? Como sempre. Iso está moi ben. Tiña medo de que Pedro tomase mal que traballes para Carmelo. Pedro non sabe nada, papá. Menos mal, tío. Estaba quedándose farlopa. Eses? Ah, tranquilo. Son legais. Axúdame a moverme polos pubs e as discotecas da zona. A tía tamén? Sí. Ainda non empezou, pero fará o ben ten un par, tranquilo. Dala a ti. Se me de azoka respondes por ela. Quen é? Diego, tío, unha cachonda xa está. Veña, ao tema logo. Antes deixemos clara unha cousa. Que pasa? Desaparece da porta da conserveira, entendido? Pero que dis, Diego? É un sitio caralludo, nunca pasa a pasma e ali facemos... A conserveira é dos matalobos. O último que queremos é chamar a súa atención. A ver, Diego. Ali facemos a metade da pasta. Ti estás parvo ou que? Se Carmelo sabe do noso negocio estamos mortos, os dous. Así que non me toque lo carallo, queda claro? Non me seas cagado. Queda claro! Sí, queda claro.
verte. Saca, hostia. Cuatro collares de oro blanco con diamantes y perlas. 2 anillos con perla central. 4 anillos de diamantes con brillantes. 2 pulseras de plata y 6 pendientes de oro blanco. Correcto. Seguro que non queres que faga eu a entrega, como sempre. No, ya se encarga uno de los nuestros de enviar la llave a Colombia y de llevar el maletín al aeropuerto. Tú prepárate para el vuelo. O que mandes. Lino, a mí tampoco me hace gracia tener que enviarte a Colombia, pero no tengo alternativa. Detuvieron al correo en el aeropuerto de Cali y los jefes quieren las joyas ya. Xa o sei, pero seguro que non había ninguén máis disponible. Nadie de confianza. Tómatelo como unas vacaciones. De balde, como dicen acá. Sí, de balde. Vou facela que pase. Listo. E o liño co que te metes, que despois saen as contas. As túas. Só isto? Non podías estirarte máis? Ei. Isto son negocios, para comezar ter de sobra. Vale. Atende. Nunca debes ensinar a farlopa. É moito ollo por levala en riba. Como vou vender se non a levo comigo? Vale, unha pouca podes levala. Pero nunca máis de 5 gramos, E ben guardadiña, que ninguén xa vexa. E que fago co resto? Pois agóchalo nun lugar seguro. Un coche, un baño. A ver, cando alguén che veña a arreglar, primeiro colles da pasta, vas polo material e volves onde el, sí? Que Cristo, non? Ti tranquila, se queren espera. E onde podo vender? Pois en calquera sitio onde haxa festa. Discotecas, pubs, zonas de botellón... E se aparece a policía? Desfaste de todo, Por iso che digo que é mellor vender preto dos cuartos de baños ou sitios onde se poida facer desaparecer fácil. Escoítame ben. Nunca máis de 5 gramos, Vane, que che quede claro. Vale. Se te collen con farlopa e o picoleto te quere foder, pódete acusar de tráfico, leve lo que leves en riba. Sen embargo, se levas pouca, pois podes zafar dicindo que é por consumo propio. Pero eu non consumo. Xo sei. Así tamén aforras. E sabes unha cousa? Que podes estar tranquila porque sei que tes moitas mañas para isto. Aquí ninguén vai buscar. Ves como tes moitas mañas para isto? Diga. Sinto, pero esta semana tampouco vou poder dar clases. Xa entendo, pero que estou empezando a preparar a defensa de meu pai. Por suposto, en canto poida. De acordo. Hasta logo. ¿Estás segura? Totalmente. Fernando Otero.
non oíra falar del na miña vida. E agora que facemos, papá? Contarlle a Carmelo. Non podes facer outra cousa. E se lle pasa algo, que? Iso xa non é asunto teu. Se queres evitar problemas, non fagas preguntas. Xa. Esa actitude foi a que nos trouxa aquí. E xo matan pola miña culpa. Non exageres. Carmelo é un home de negocios. Tentará tirar proveito da información, máis nada. Pero non é un áster. Non, claro. É un santo. E iso tampouco. E non dubidará en ir por ti se sospeita que ocultas algo. Pois que veña. Non lle teño medo. Xa, pero ese vai pola túa familia. Mira isto, Bárbara. Iríache de medo. Non me acaba de convencer. Pois estarías guapísima. Se eu tivese o teu tipo, mercaba de cabeza. Total, para que me vou molestar en estar guapa se Carmelo nin mira para min? Non digas iso. O que pasa é que últimamente ando moi enleado co negocio. O negocio, claro. Negocio e familia. Non hai máis. Claudia, déxate de lareteo e andando, que imos chegar tarde á misa. Vou, mamá. Vémonos despois. Oes, que sabes do tipo do aparcadoiro? Hoxe non estaba. Ves? Sabía que teu irmán había o arranxar todo. Homes como ela hai poucos. Sí, iso é certo. E os poucos que quedan están na cadea. Por que non ves con nos á misa? Moi ocupada non se che ve. Ai, sabe, dona Carme, sempre admirei a súa devoción cristiá. Sobre todo tendo en conta o que é. A que te refires? Mamá. Non. Deixa que fale. Que é o que son? Unha matalobos. E ben orgullosa que estou. E ti deberías lavar a boca antes de falar desta familia. Polo menos metes que vivas como a unha raíña a nosa conta. Rezarei por ti. Vamos, Claudia. Por fin quedo dormido, vaya tarde que me deu. Grazas por quedar con él. Es un sol. Polo menos iría che ver na universidade, non? Sí. Moi ben. Seguro. Pareces preocupada. E como queres que estea, Pedro? Meu pai segue preso. Lembras? Sí, claro que sí. Non sei que me doe máis. Se velo no cárcere ou escoitalo fantasear sobre como seu amigo vai sacar dali. E ainda non escarmentou dos favores de Carmela. Parece que non. Pois debería de ir escarmentando. Por súa culpa, o noso fillo vai ter un padriño narco. Sara, xuntarse con esa xente non trae nada bo. Nin para un mesmo, nin para a familia. Ai, Pedro. Que estou facendo? Estragueino todo. Estamos pasando un mal momento, iso é todo. Agarda. Que pasa? Mañá quedas ti con neno. Vale.
Hola, Xoel. Chegou o teu padriño. A ver como dis. Padriño. É cuspidiño a Arturo, eh? Pero un guapo, hubo sorte. Que... Como está teu pai? Como a calquera inocente que paga as culpas do outro. Dos nervios. A xustiza neste país xa se sabe. Pero non te preocupes. Axiña volvemos ter fora outra vez. Va que sí, Xoel. Se ves por iso que me encargaches, xa está listo. Atopaches algo fora do normal? Todos teñen ben axeitados os seus ingresos. Hagas este. Que lle pasa? Case non ten nada. Non, a muller tampouco. Está aí tamén. 2 inmobles en Sardiñeira, un na Coruña, outro en Sanxenxo... Vaya, vaya. Mercados non herdados. E sen necesidade de préstamo bancario, señores. Isto é xusto o que andaba buscando. Podo encargarme un mesma de xestión o cobro, se queres. Non, non é necesario. Son a tua abogada. Para que vas perder tío tempo nestas cousas? Non, ti xa fixache a túa parte. Moi ben, por certo. Agarda, Carmelo. Vaya, Sara, que ven tanto interese. Vas facerlle algo a ese home? A muller non que lle hai facer, tranquila. Simplemente vou renegociar con el. É algo que se fai a cotío nos negocios. De verdade? Douche a miña palabra. Abur, Xoel, teu padriño vai te volver ver moi pronto. Diga. Perdón un momento, Sara. Acaba de chegar o informe da UCPI que pediu. Algo interesante? O retrato rebote encaixa cos datos dun asasino profesional, o que daban por morto dende hai anos. Moi ben, Rafael. Reenvío por fax a Olaya, por favor. Sí, meu capitán. Xa estou contigo, Sara, dime. O maletín xa vai camiño do aeroporto. ¿Algún problema? Ningún. Se non tes máis ordes, marcho. Aquí está tu pasaje. Que tengas buen viaje. Y aprovecha para descansar. Chao. Carmelo, estamos listos. Este é o funcionario a soldo dos colombianos. El será quen reciba o maletín coas xoias. Concentración, Diego, que era un bo traballo. Iso está feito. E recorda, os colombianos nunca deben saber que nós somos os responsables do roubo. Nunca. Se para iso tens que tirar de pistola... Moi ben. Podo levar a pincho, sería un bo reforzo. Iso xa está falado. Ten experiencia, Carmelo. É un tío leal. Diego, non insistas. A ver, estamos pasando tempos duros. É vital manter o equipo unido, meu. Para moitos de nós esta é a única familia que temos, tío. Mira, se perdoas a Pincho, ninguén o a ver como un xesto de debilidade, senón de xenerosidade. Fai o que che mando, punto. Ou ti tamén te estás amariconando. Isto é todo. Sí, é toda a información que teño. Que te preocupa exactamente deste home? Nada, só quero que lle botes unha ollada aos seus datos. Por se me pasou algo por alto. Ten algo que ver co caso do teu pai? Non podo. Sara, necesito máis información. Non podo dicir nada máis, Marcos. Só che pido unha cousa. Se vas facer algo, por favor, faino canto antes. Está ben. De acordo. Grazas. Que pasa?
É un funcionario de aduanas. O seu patrimonio medrou de forma espectacular nos últimos meses. Está todo o nome da muller, que non traballa. E isto onde nos leva? Non o teño claro, pero... Marcos, Ainda non teño todas as pezas, pero... creo que os narcos están detrás. crees? Son suposicións, sí, pero a miña fonte é fiable. Confía en min. Marcos, se queres que os dé unha redada, teño que saber con exactitude de onde sacaches esta información. O meu confidente. O confidente anónimo. Mira, Olaya, aseguroume que a celeridade era moi importante. Lamento non poder dicirche máis, pero tes que decidirte. Por última vez, paso de sal e paso das drogas, vale? Non viña a falarche diso. Ai, non. Tua nai comentoumo do curso de deseño gráfico. Ah, o curso. Alégrame moito que volvas a estudar. Estou moi orgulloso de ti. De verdade. Sí. A saia é un pouco curta demais. E o escote grande. Bo. Pero que llevamos facer? Veña. Toma, para que invite a los amigos. E nin unha palabra a mamá, entendido? Carmelo. Diego, ¿qué pasa? O noso amigo acaba de chegar. ¿Alguna complicación? Nada, ninguna, todo controlado. Por aí que tal? Perfectamente. Estamos todos nos nosos postos. Todos. Acaba de chegar un home cun maletín. Creo que é el. Adiante. Vamos. Ya. Está aquí. Ese fillo de puta está aquí. ¿Qué está pasando, Diego? Contesta. O teu puto irmán, Carmelo. Acaba de aparecer Marcos con outro picolote. Que facemos? Carmelo. Diego, sai dai xa. Espera. Non te precipites, Carmelo. Podo cargarme a Marcos facendo cas ollas, estou seguro. Non volvede de contado. Pero... Obedece, hostia. Dade media volta agora mesmo. Merda. Cambio de planes. Vete para o coche. Veña, mole. Diego, onde estás? Contesta tan pronto escoites isto. Acouga, Carmelo. Non me sai dos collóns a cougar, vale? Alguien tuvo que irse de la lengua. No hay otra explicación. ¿Pero quién? Xoias. Non viro ese maletín na miña vida. Deixa o Carmelo. Non esquezo que o meu pai está no cárcel pola tua culpa. Non sei por onde empezar. Son a abogada dos matalobos. Levas 2 semanas mentíndome na cara. Pedro, por favor. Déixame en paz. Igual lles debíamos axudar. A Garza Civil. A filla de Pepe Viaño, o do taller de lanchas. Mira, xusto antes paseille farlope para que empezase a meter. Pero ti és imbécil. Somos homes de negocios, non Xa sei, terroristas. Carmet. A mí non me retruques na puta vida. Teño a Marcos no punto de mira. Meto un tiro na cabeza e marcho coas ollas. Nun minuto ides telo aeroporto cheo de garda civis, hostia.